O selo de Galicia Calidade xa loce nas instalacións do Club Náutico de Boiro. O director xerente de Galicia Calidade, acompañado do alcalde de Boiro e do presidente do Club Náutico, colocaban este mediodía a placa que certifica a excelencia tanto das instalacións como dos servizos que presta. Isto nos fai sentir que temos que seguir traballando en esta línea. Temos a Q de calidad, temos a Bandeira Azul e agora temos o que tiñamos que ter, que é a Galicia Calidade. Isto demostra que as nosas instalacións marcan pautas, son algo interesantes, e para todos os tránsitos que veñen sempre decimos o mismo, que quedan sorprendidos que en un sitio tan pequeniño, un pueblo tan pequeno como Cabo de Cruz, que teñamos unhas instalacións deportivas tan acordes co mundo moderno, non? Valor añadido a estas instalacións e, bueno, como non darlle os parabéns á Xunta Directiva da Marina de Cabo de Cruz e a todos os socios e que sigades neste camiño, porque ao final vedes que está tendo o seu premio. O náutico boirense convértese así nun dos primeiros portos deportivos en contar con este distintivo, dende que Galicia Calidade ampliara a certificación a novos servizos. Galicia Calidade fundamentalmente estaba centrado na certificación, é unha marca de garantía que estaba centrada na certificación dos produtos, fundamentalmente de tipo agroalimentario, e iniciamos hai 4 anos tamén a certificación de servizos, e comenzamos precisamente polos servizos de tipo turístico, hotéis, restaurantes, casas de turismo rural, e desde o ano pasado tamén a certificación co selo dos náuticos. Fixemos un acto colectivo precisamente da entrega dos diplomas e este é o primeiro acto que celebramos de entrega dunha placa de certificación de Galicia Calidade a un náutico galego. Este novo recoñecemento supón, sen dúbida, un incentivo máis para a directiva deste club, que en tan só 7 anos de vida conta xa cos máximos distintivos de calidade a nivel autonómico e estatal.